Hoxe vou vos contar de que trata o libro Mamá, Quero ser Ziggy Stardust, escrito por Iria Misa. Este libro trata dunha nena chamada Aine a que, xunto co seu mellor amigo imaginario Thomas, lle encanta xogar a cantar e bailar. Un día, seus pais deciden levala a unha exposición sobre Ziggy Stardust, un músico andróxeno que podía ser e vestir como lle dese a gana. A Aine encantalle tanto a súa personalidade como a súa música e roupa, e quere ser como él. Intenta imitalo e dase conta de que él en realidade quere ser un neno. Isto resulta un proceso complicado e con moitos obstáculos polo medio, como José Lois, un acosador que non o deixaba en paz. Tamén, a parte da súa familia, lle costa comprendelo, e iso supoño un grave problema. Pero, grazas ao seu mellor amigo imaginario Thomas, a súa mellor amiga Lua, a Fran, Julián, Isa e Xandro, logra conseguilo. A min, este libro gustoume moito e recomendaríallo a todo o mundo, xa que me resultou moi fácil de ler e contén partes moi bonitas, divertidas e grazosas. O meu personaxe favorito é Aine, porque me parece un neno moi valente e divertido que loita pola igualdade e ao que non lle gustan as inxustizas. Iria Misa naceu o 23 de febreiro de 1983 en Gondomar e actualmente ten 39 anos. Algúns libros dela son A cidade do átomo, co que gañou o 4º premio Agustín Fernández Paz de Narrativa Infantil e Juvenil pola Igualdade, ou, entre outros, Xa non estou aquí.